Do libro Futuro Condicional de Carballo Calero vou ler un poema que se titula Ferrol 1916. 5 duros pagábamos de aluguer. Era un terceiro andar ben folgado. Pola parte de atrás daba ao campiño e por diante a rúa de San Francisco. No segundo vivía a miña tía avoa. Tiña unha peza xea de paxaros disecados que só abría os días de festa para que os nenos disfrutásemos nela. Aínda vivía a miña nai e todos os meus irmáns vivían, e enfrente traballaba o señor Pedro Toneleiro e a grande tenda de feitos navais mantiña o seu trafego. Na casa tiñamos pombas e, por suposto, un grande gato mouro, e o meu pai era novo aínda, e no mar do mundo cada día descubría eu unha illa. Vía o mar desde a miña fiestra e chegaban cornetas da Mariña, e baixaba os degraus dúas veces ao día para ir á escola e dúas veces rubías de volta. As mulleres entón usaban capa e corsé, e íamos á aldea en coche de cabalos, e a rúa estaba ateigada de pregóns de sardiñas e de ingleses que vendían a Biblia. Eu tiña un pacto con Deus, que ninguén dos meus morrería, e o pacto era observado e eu confiaba na perenidade do pacto. Todo isto fica tan lonxe que a duro podo aínda lembralo. Esqueceríao dentro de pouco tempo se non escribese estes versos.